normalmente os comportamentos eran correctos e iso que as aulas eran moi numerosas. Claro, era froito do ambiente da época, que era un ambiente autoritario, disciplinado, e todo iso traducíase a todas as institucións. O que fixeron as sucesivas leis do ensino, o meu modo de ver, agora que se está discutindo outra, non sei se será a penúltima, porque como non se dan posto de acordo, para sacar dunha vez por todas unha lei que dure 25 anos, están cambiando sempre, pois o único que fixeron foi sacar de autoridade ao profesor, e calquera barbilampiño pois podelle contestar de malos modos ao profesor, e iso era inaudito nos nosos tempos de neno, porque levaba consigo un castigo severo, un por parte do profesor e outro por parte do pai cando chegaba a casa, que sen preguntarlle, pois acentuaba o castigo. Claro, iso xe é insólito, porque hoxe normalmente quen ven ao mellor ao pai a reclamarlle ao profesor, porque lle reclamou ao seu fillo ou lle reprendeu un comportamento inadecuado. Penso que ningún dos extremos é bo, pero se me teño que quedar, quedome co meu de neno. Repetir unha palabra pois 20 veces, 30 veces, incluso de comportamento. Non debo insultar a mi compañero, e ao mellor 100 veces. Decía mal a conxugación dun tempo verbal, pois había que repetilo X veces. Digo que sí, estaban de moda, estaban. Ali estaba na rúa da Ferrería, que prácticamente non tiña tránsito, e tiña nas beiras rúas, pois así, uns espazos libres, e ali xogábamos sobre todo as bolas, o guá. E de vez en cando tamén xogábamos ao escondite, se tiñamos un recreo un pouco máis amplo. Eran xogos moi elementais, pero éramos felices con eles. E sobre todo porque non tiñamos que loitar cos coches, que prácticamente non existían. Bueno, despois fora do colexio xogábamos ao fútbol, moitas veces poñendo os xerseis ou a chaqueta do chándal de porterías e con pouca disciplina, porque ao mellor xogábamos 8 contra 10 ou cousas así, pero tamén xogábamos ao fútbol, e incluso ás veces na rúa, e de vez en cuando avisábamos de que viña un coche para apartar da rúa. Hoxe cousa inaudita, porque é un rosario continuo de coches. Daquela o parque móvil en Vilalba, pois ao mellor non tiña máis aló de 12 ou 14 coches, e pasaba un de cando en vez. Bueno, máis ben non podemos dicir se éramos galego-falantes, éramos castrapo-falantes, mesturábamos o galego co castelán. O castelán era no ámbito doméstico, o galego no ámbito doméstico, e o castelán de uso académico. Na escola, pois, o único idioma que falábamos era o castelán. Escribíamos en castelán, o cal para moitos de nós significou a primeira toma de contacto e aprendizaxe dunha nova lingua. E despois, co tempo, pois, fomos facendo bilingües. Eu podo decir que cando fixen un ingreso no instituto, pois prácticamente era bilingüe. Unha que aprendera como lingua materna e outra que aprendí na escola. E sin ningún problema. Porque en Vilalba, máis ben, a xente era galego parlante, excepto aqueles que eran moi finos, que lles parecía o galego tal, entón tiñan como lingua materna o castelán. Entón, pois, eses penso que aprenderían tarde o galego. Posee Lugo el privilegio de la exposición permanente de la Sagrada Forma en el altar mayor de su basílica, privilegio cuyos orígenes se desconocen y que responden sin duda a un acto de desagravio contra el arrianismo, el priscilianismo. Prisciliano fue el gran heresiarca gallego y otras herejías que negaron la real presencia de Jesucristo en la hostia. Esta circunstancia da a Lugo un carácter piadoso muy señalado.
en Orense, no Pereiro de Aguiar, o Ayuntamiento de Pereiro de Aguiar. Pois xa está por 16 anos, así. Pois estudaba primeiro, chamábamos Levario, e despois un que chamábamos Catón, e despois era aquí, unha guía que chamaban a Guía do Artesano, e despois xa un libro que chamaban xa non me acordo ben como se chamaba, o grado preparatorio. Despois seguía yo o grado elemental, o grado medio, e así sucesivamente. Meu pai era panadeiro e tiñan unha panadería. Despois marchou para Cuba e morreu alá. Bueno, axudaba ya algo, pero pouco, porque daquele era novo. Estaba unha tía, unha irmá da miña mamá, era que andaba repartindo no pan por las tiendas, nun burro. E despois veu, cando marchou para Asturias, para Cuba, veu un que era moi amigo del, que criaranse xuntos. Estaba lá, tiña lá un negocio en Cuba. Meteuse na cabeza e marchou con el, e alá morreu. Eu era pequeno, é un irmão que teño que é o par novo, ainda tardou 6 meses sin nacer, desde que marchou ele. Pois non se crea moito. A min, polo menos, non me castigaba a pena, porque era moi amigo do meu pai, o maestro, chamaban don Antonio, e eu era o que lle levaba o pan, non sabe, todos os días, porque o colegio non estaba na mesma aldea, estaba noutra, era na parroquia, pero nunha aldea que estaba pegada á iglesia. E o don Antonio, pois que a mí queríame moito. Moitas veces, se estaba moito mal día, para ir comer a mediodía, entrábamos ás 9 e salíamos ás 12. E despois entrábamos ás 3 e salíamos ás 7. Pero, por exemplo, se chovía moito, eu si, a doña Angelina, que me chamaban a muller, dixo, pero ali non veas que chove moito, e facíamos comer ali con eles, non sabe? E tamén as nenas dela tamén moitas veces comían na nosa casa. O sea que case era como se fora da familia. Porque daquella Monforte, pois, casi non había coches tampouco. E jugábamos, non sei se como se a la mariola, eso de con la pierna, non sabe, pues, tamén jugábamos mucho. E allí en Monforte íbamos al río. Mis abuelos tenían una barca y íbamos en la barca con ellos. Sí, en Monforte los pasábamos muy bien. Yo creo que fue donde mejor pasamos la juventud. Andábamos en la barca, pero bañarnos no. No, ya no se hace el ir a jugar a la calle, eso ya nada, porque ahora Monforte ya, nosotros jugábamos, no sé si lo conoce Monforte, jugábamos en el Cardenal, porque mi tío tenía allí un comercio y ya nos vigilaba él por allí, y después jugábamos en el Malecón también, pero ya después, ya en Madrid ya jugar a la calle ya no. Y en Astorga sí, en Astorga también salíamos a la calle a jugar, allí delante del seminario. Nos ponían cataplasmas para los catarros, sí, eso sí, y vaos de eucalipto también, eso es lo que acuerdo nada más. Mostaza me parece que era o algo así, de eso sí que no me acuerdo. Para los catarros aquellos que cogíamos, pero no se cogían tanto como ahora tampoco, porque en Astorga hacía frío de caray,
íbamos al colegio con... De aquella íbamos de faldas y con calcetines, que ahora ya van de pantalones y... Teníamos la bula de aquella que se cogía en la iglesia. Sí. Íbamos a misa con mis padres también. Visitábamos los monumentos también con ellos. Éramos una familia muy familiar, porque después mi padre le gustaba rezar el rosario y alrededor de la camilla, a lo mejor zurciendo calcetines o así, pero estábamos todos. Le ayudábamos a mi madre, pero poco, porque de aquella no había ni lavadora, ni aquellos cepillos de la cera, no sé si se acuerda que había que darle... Sí, le podíamos ayudar a limpiar el polvo, así, pero vaya, de la cocina no le tocábamos a nada, no. De las primeras televisiones que se compraron en la familia fue la mía. Teníamos una grande, un Ceni, grandísimo. Ay, me gustaban, había muchos programas que me gustaban. Había aquello de las obras de teatro, aquellas que había, y había también unas de canciones o así también. Porque de aquella no era todo el día la televisión, eran programas hasta no sé qué hora o así. En cambio ahora no me entretienen porque siempre es igual y si pone usted la 5 es una porquería, por lo menos para mí. Lo que me gusta hoy ver es el telediario. Ay, de soltera sí, de soltera iba mi padre a buscarme cuando andaba con mi marido, a las 10 de la noche. A mi marido le gustaban las de todas de vaqueradas, y entonces yo pues iba a las vaqueradas. Y después, antes de nacer mi hija, también íbamos al cine, después ya no, ya me metí en casa porque yo no trabajé fuera nunca. Utilizábamos unha enciclopedia que era ali, na escola de... Bueno, comezabas a ler polo silabario aquel, máis ou menos, algo desto. Depois había un libro de lectura manuscrito que recordo perfectamente que se chamaba Mi Sendero. E despois utilizabas unha enciclopedia que era la de Hijos de Santiago Rodríguez, que se editaba en Burgos. Supoño que aínda sigue a librería, me parece que xa non estou seguro, pero eu cando vou por Burgos vou pola Praza Maior porque ali está a librería que era editorial de Hijos de Santiago Rodríguez. Utilizábamos aquela enciclopedia, entón, como aprendías aquelo que se aprendía nas enciclopedias, que non estaba nada mal, que saías cunha formación medianamente, e despois tiñas a ventaxa de que tiñas todo o tempo do mundo para xogar, non? O sea, tiñamos o río ali, o sea, movíámonos por aquela zona. Fingoi era unha aldea, no sentido literal da palabra, unha aldea, con todo o bon e o malo que poida ter unha aldea, pero era unha aldea, o sea, vivíamos aldea. É verdad que íbamos máis cara á aldea que viñamos cara á cidade, non? Miña nai morreu aí agora 3 anos, non? Sí, 3 ou 4 anos. E aínda dicía o Lugo, hoxe fun a Lugo, non? O sea, os que vivíamos ali, aínda cando pasábamos a porta de Santiago para dentro da muralla, xa estábamos en Lugo, non? Entón decíamos eso, e na escola tiñamos eso, a enciclopedia aquela, e despois, aquelo foi o último que tuvemos, claro, despois xa facías o ingreso, aqueles que tiñamos a sorte de poder acceder a eso, porque había moitos dos meus compañeiros de escola que era mixta, tamén había nenas, eu non sei se aquelo estaba ou non autorizado, pero bueno, había nenas tamén ali, pois moitos, pois, oye, salían da escola con 12 ou 13 anos e poñíanse a traballar, no que fose, claro, o sea, aguantaban ali hasta que se podía e despois a traballar para axudar, e despois, normalmente, dai do barrio, e a emigrar, fundamentalmente a Bilbao, a Barcelona, aqueles eran tempos nos que a xente traballando nas obras no País Vasco ou
ou en Cataluña e por aí, pois tiñan traballo e marchaban, moitísimos quedaron por ali, non? Eu teño unha anécdota que non sei se é de contar aquí, pero bueno, se non, cortádela, non? Eu estive varios anos de mestre en Elgueta, que é unha localidade de Guipúzcoa, que está xa rayando con Vizcaya, entre Elorrio e Vergara, ali no medio, no alto. Elorrio é Vizcaya, Vergara é Guipúzcoa. Pois, frente da casa onde eu vivía, en Magoi, había unha casiña de planta baixa, casi todas as do barrio eran así, eran casiñas de planta baixa que fixera a xente que viñera da aldea, que se asentara aí, non? Que facía unha casiña como podía, atrás tiña unha corte pequena onde criaba un cocho, unhas galiñas e unhas corellos, cousas así, un pozo, verdad, atrás para servirte de auga. E pois a xente, os homes traballaban normalmente pois na obra ou por aí, e as mulleres pois reparaban da horta, que tiña unha hortiña pequena, bueno, e dos fillos e demais. Entón ali vivía unha familia que tiña 2 fillos, que, aínda que era algo maiores que a min, pero claro, vivíamos enfrente, entón tiñamos moita relación, víamonos moito, xogábamos a billarda ou a pelota, se cando encontrábamos algo que... E o maior deles marchou, cando eu tiña, pois, o mellor 11 ou 12 anos, ou por aí, ou 13, eu tería el 17 ou 18 e marchou para Bilbao. E, bueno, pois marchou para Bilbao, non volvería, non, pero eu non volvín ver. E entón, unha noite, unha tarde, estaba eu na fonda onde eu paraba ali en Elgueta, falando ali co patrón, e entón parou un camión diante da porta, entrou un home, chegouse ao mostrador e pediu unha cervexa, e coño, eu mirei po home, el mirou para min, coño, ti eres Eduardo, non? E dixo, e ti eres Paco? Pois sí, coño. Bueno, pois fúmonos a encontrar ali. Pois éramos sobre 35. Eu son daquela generación ainda que no recreo nos daban leite en polvo daquele americano. Pois sí, ainda eu tomei daquele leite. Era unha escuela, pois, bueno, viñan andando, os nenos, pois, bueno, ao mellor 3 kilómetros no inverno, e viñan andando. Hai cousas, pois, bueno, que da nene, non, pois, os pueblos estaban totalmente no inverno, eran con barro, non, todos os camiños estaban, e un entretenimento que tiñamos os nenos cando salíamos ao recreo, para que vexamos, non? Facíamos pozas no camiño con barro, con lama, facíamos pozas, acharcábamos a auga, acorábamos a auga nesas pozas, e despois abríamos, e, bueno, pois facíanos gracia cousas así, non? E, bueno, cando caíamos, pois éramos moi solidarios, non? Pois, claro, entrábamos no colexio, na escuela, pois, claro, había problemas, pois, bueno, pois ibas mollado, pois chamaban á casa, pois, ao mellor había unha bronca e tal. Éramos especialistas en raspar os pantalós cunhas navallas, que todos os nenos das aldeas tiñamos navalla. Entón, raspábamos o pantalón, iban impecables para dentro, non se enteraba a maestra ni nada. Enciclopedias Álvarez, e o do primeiro grau creo que se chamaba Faro, ou algo así. Despois as outras eran Álvarez. Sí. Pois xugábamos ao escondite, pero por ali, ao lado da escola, había como unha pequena, unha colina con penas, certas cuevas, e, bueno, e xugábamos ao escondite moito por ali, pois xugábamos á guerra tamén, non? Pois a guerra eran os maiores, pois era unha guerra de caballería, non? Os maiores levábanos, os máis pequenos levábanos ás costas,
E, bueno, pois, unha guerra daquela maneira, non? Pero, bueno, eran así xogos moito máis, bueno, non eran nada refinados, claro. Daquela, os pequenos, pois, bueno, había os pois, que lle vivían os abuelos, había máis irmãos, entonces, pois, como que tiña máis tempo libre, non? Tiña máis facilidade para escaquearse, para marchar por ali, pois xunto do outro pequeno, ou de varios que se xuntaban ali polo medio do pueblo. E eu non. Eu e meu irmão pois, tiñamos problemas porque, bueno, meu pai estaba enfermo xa, non traballa moito, había unha señora que estaba ali, que traballaba na nosa casa, e miña nai, e non os dous, ainda que fora nada máis pois, ir cas vacas, pois, bueno, pero, bueno, sí, había que un pouco botar a mão, non? E xa non falo xa de máis maior, que, bueno, despois xa era outro tema, bueno, pois o tema de cando viñamos pois, de estudiantes e íbamos para casa, pois claro, había que traballar. Home, eu creo que ainda hoxe as aldeas dentro do que hai somos bastante solidarios, non? Pois, bueno, todo aquilo das segas, non? Ese recordo xa moi vago, non tan vago de algún, pero de segar con fouciños, e de andar as cuadrillas e botar a turuxar. Eu aquilo sempre me parecía unha cousa moi tal. Aparte, despois, o das mallas, non? Pois, era un acontecemento realmente nos pueblos, o tema das mallas, porque era cando viña xa oías o sonido das máquinas nos outros pueblos, e, bueno, xa dicían, bueno, pois ven pa a semana que ven a máquina de mallar, non? E, bueno, era un acontecemento a primeira malla que había, non? Que sempre se facía por un riguroso orden e tal, non? E en general, bueno, é sempre, ainda que as familias, pois, que había rencillas ou historias, pero sempre eran, as mallas sempre iban uns aos outros. En todas as mallas se comía, non sei como, pero comíase sempre, non? Non era alguén, é que era, cando cambiaban de fincas, non sabes, pois iban en cuadrilla, e iban pois aturuxando, e, bueno, e cantaban. Eu acórdome de pequeno desas cousas, non? Vivíamos, gozábamos a nosa maneira e ao noso gusto. E así, eso despois un rebaño de ovellas, aí la Virgen, e cabras. As cabras xa levan o nombre de cabras. Mire, as ovellas todas polos camiños, e unhas metidas ca cabeza debaixo das outras, pero as cabras todas saltando polas paredes. Bueno, e eu collía as cabras, e con as pedras machacaballes as orellas, e cando lles estaba machacando as orellas, dicíalles, me cago na puta que te pariu, me cago na puta que te pariu. E despois, con un tiracollos, que en castellano me parece que é un tirachinas, pero un gallego un tiracollos, non? Iba polo camiño, xa arrancara a mañá, xa andaba buscando os colliños adaptados pro tiracollos, enchía un bolsillo de collos. E iba polo camiño, saltaba unha cabra, tiraba un collo, me cago na puta que te pariu, e volvía para o seu sitio, así mesmo. E outra anécdota, o lobo. Estábamos entretenidos e sabíamos que viña o lobo porque espantábanse as ovellas e botaban a correr. Entón, un por un lado e outro por outro berrando, o lobo, e o lobo desaparecía. E así foi. En que te sente de cando empezo o colegio hasta diciembre. E dali viñemos para Caseiros de Tella, para as Aceñas, e ali fun os 2 anos, con Manuel Franco Carballeira, que eu, en que te sente, empecé polo silabario.
A, B, C, e despois P, P, papá, pipa, e iso. E a camarada e o maestro puñame a lección. Aí tamén teño que dicir que un día pegoume falando un gallego, unha hostia de carallo, deste lado. Non foi por non saber a lección, porque eu sentábame nun banco alrededor dunha ventana. E ali había que estar así, co libro, e mirar cos ollos, pero moverse non podía. E eu estaba o cristal da ventana empañado. E eu ocorriu-se-me pasarlle a mão. Veu-me el, veu ali, ponte de pé. Púnxame de pé, pumba. Foi por iso, E na lección puñame, lee, estudia hasta aquí. Pero eu cortábame porque eu empezaba a ler, pero tamén tiña a miña picardía porque donde non sabía, quedábame parado. Iballe dar a lección e vía as follas que eu avanzara. É porque é que las sei. E el volvía atrás e preguntábame as letras máis difíciles ou máis as palabras. E sabías, pero hasta ali paraba que non o sabía. Dicíame ali, outra vez, a correr. Estudia hasta aquí, 2 ou 3 días, a camarada toda. E despois olvidóuseme nun libro que xa patinaba algo porque estaba escrito con pluma. E había unha F, si aparecía unha E, e recórdome de unha poesía que había, que eras unha vez un sabio que tan mísero vivía. No, que el pacío mirar, olvidóuseme, non sei, que volver la vista, que outros recogían la que el dejaba ou algo así, olvidóuseme, pero sabía dese libro que se chamaba Mi Sendero. Entonces viñen pa Dai, e don Manuel Franco Carballeira puxo-me a ler nun libro. Deu-me unha nota que comprara grado medio, que era unha enciclopedia que traía de todo. E entonces xa me puxo cos que levaban 5 e 6 anos, cos máis adelantados. E collinos a todos, menos un nas matemáticas, que me levaba o pulso. Co que máis tardei a entrar era de compuesto, que había que sumar e o que rentaran e compoñer e todo iso. Depois o dos, non, e correr. A min correr o colegio, e estando nas aceñas, pois, como non había pastores, nin había nada, estábamos almorzando. Eso sí, ou papas de maíz, ou caldo de restrido, ou caldo de leite. Unha das 3 cousas. Era, e falaban os maiores, por onde han de ir as vacas? Pois para tal sitio. Bueno, José Manuel, eu calaba a boquiña. Desayunaba ou almorzaba para falar en gallego e subía pro piso. E no piso hai unhas escaleiras para arriba e outras para baixo. E eu baixaba a habitación de baixo e descolgábame pola ventana e escapaba para o colegio. Cai un kilómetro, escapaba para o colegio. E para que non me fixeran quedar á tarde e perder o colegio, quedábame sin comer. Quedábame sin comer. E viña a irmá que tiña, entonces esa, como non lle dicían nada, collía, levábame un pouco pan. E ali me quedaba para non perderlo. E min o colegio, isto que da aldea, gustábame como o trigo ás pitas. Mira, nada máis, estudiaba e enseguida se me quedaban as cousas.